A Vaquiña polo que vale é un proxecto deseñado durante o curso 2015-2016 e implementado durante o curso 2016-2017, que xurde pola crise do sector lácteo, moi relevante para a comarca na que se sitúa o centro no que se desenvolve. Trátase dun proxecto anual que se desenvolve a nivel de centro e que se articula en tres plans, un por trimestre: explotacións gandeiras, o leite e mundo e sociedade. O centro no que se desenvolve é o CPI Virxe da Cela de Monfero, que acolle a preto de 140 estudantes. Está situado no rural galego, nun contexto socioeconómico medio asentado no sector agrícola e gandeiro. O centro educativo, como elemento de vertebración social, preocúpase polo futuro da rexión e cree na necesidade de establecer procesos endóxenos de desenvolvemento sostible que partan de fortalezas contextuais e que prioricen o valor humano. O obxectivo principal do proxecto foi introducir a educación para a cidadanía global dun xeito transversal e integral en todas as etapas que se imparten no centro educativo, intentando aunar o que facer e a idiosincrasia do local para abordar temáticas globais e de interese para a comunidade educativa. Os obxectivos específicos do Plan 1 sobre explotacións gandeiras foron os seguintes: valorar o traballo do sector gandeiro, analizar diferentes tipos de explotacións, identificando os aspectos xerais que as caracterizan, coñecer as razas bovinas que se comercializan, e investigar a evolución do sector na rexión durante os últimos 70 anos, vendo o impacto no seu desenvolvemento. Os do Plan 2 sobre o leite concrétanse en coñecer e analizar todo o proceso da produción do leite ata chegar a quen o consume: preparación, recollida e comercialización, variedade de produtos e valor nutritivo, custo, consumo e impacto ambiental. E os do Plan 3 sobre mundo e sociedade concrétanse en analizar a imaxe que os medios de comunicación social ofrecen sobre o leite e o sector gandeiro, reflexionar sobre a influencia destes medios no pensamiento social e na promoción de desigualdades, e visibilizar o impacto social e ambiental a nivel global do consumo de produtos relacionados co leite. Así, e de acordo coas dimensións da educación para a cidadanía global, este proxecto cumpre coa sensibilización, formación, investigación e incidencia política na medida en que permite visibilizar o sector do leite como realidade problemática, coñecer as causas que provocan a crise do sector leiteiro, buscar solucións e alternativas a esta situación, impulsar accións concretas tanto a nivel de centro como a nivel local, e facer cuestionamento global desta realidade. Durante todo o proxecto traballáronse cando menos 16 temáticas de educación para a cidadanía global: resolución de conflitos, xustiza social e valores ético-cívicos, xénero, movimentos sociais, participación e democracia, interdependencia, globalización e corresponsabilidade norte-sur, comercio xusto e consumo responsable, diversidade funcional, interxeneracionalidade, medio ambiente e sustentabilidade.